Ben, boa tarde a todos. Sen seguir acumulando máis atrasos, imos comezar coa sesión da tarde. Supoño que ainda se incorporará alguén máis que estea perdido ainda polos corredores despois dos obradoiros, pero imos comezando xa, non? Empezamos coa parte conmemorativa do 20 aniversario dos encontros, non? Que, como decimos, bueno, aí na miña presentación, é o cuarto de século, dende 1993 a 2018, e 20 encontros para a normalización lingüística. 317 relatorios, digamos. Poño aí persoas, os relatorios. 205 homes e 107 mulleres. E xa sei que a conta non dá en 317, porque faltan 5. 5 que aparecían como institucións de diverso tipo e eu non sabía a través dos programas se foran homes ou mulleres que nas defenderan. Entón, hai 5 que quedan no limbo. Pero, en calquera caso, 205 homes e 107 mulleres que ao longo destes 20 anos nos ilustraron aquí co seu saber, coa súa experiencia, coas súas reflexións, coas súas exixencias, cos seus soños, coas súas críticas, etcétera, etcétera. E contei 2.617 ou 2.617, debería dicir, asistencias. Claro que moitas delas son persoas repetidas. Dos anos en que as nosas laboriosas técnicas do CDSG tiñan datos de cal era realmente a tipoloxía dos asistentes, pois puiden extraer, porque hai nos de bastantes anos, puiden extraer que o 38%, sempre de maneira aproximada, foron técnicos e técnicas de normalización lingüística. Por tanto, eles eran os destinatarios principais, dito expresamente desde os primeiros encontros, e ao longo do tempo demostraron que tamén eran os receptores principais, non? A eles podense sumar ese 21% de outros profesionais relacionados con normalización lingüística, normalización e dinamización da lingua galega. E aí entran persoas que están en gabinetes de traducción, gabinetes de corrección lingüística, os que están nos equipos de normalización do ensino, etc. Un 16% estudantes de distinto tipo, case sempre estudantes de filoloxía ou semellantes, porque decir, esa parte formativa non solamente para os traballadores e traballadoras que estaban xa traballando neste medio da normalización e dinamización ou que se querían formar para poder ter tamén ese tipo de experiencia laboral, pois tamén persoas que eran estudantes aí no momento da súa matrícula tamén buscaban de alguna maneira nos encontros esa formación complementaria dos estudos regrados nas universidades. Un 6% eran xa titulados en filoloxía, supoño que titulados en paro, porque non estaban no grupo dos docentes e no grupo dos técnicos, pero, bueno, en expectativa, digamos, de ter algún tipo de traballo neste sentido e que tamén buscaron nos encontros esa parte formativa. E logo un 19% de público xeral que non se avaliar quen era nin por que viñan, se era por militancia, se era por compromiso, se era por gusto, por afección, porque non tiñan outra cosa que facer deses días, non o sei. En calquera caso, esa é a tipoloxía, así a grandes trazos, e, bueno, é unha satisfacción comprobar que polo menos o 50% dos asistentes, porque habería que saber cantos dese 19% do público xeral tamén eran deses mesmos tipos, non? Eran os destinatarios prioritarios dos encontros cando naceron por primeira vez e ano tras ano fomos dicindo que nós nos estamos dirixindo nun esforzo, por un lado, de que fose un foro de encontro, de que fose un foro de intercambio de experiencias, pero tamén un foro formativo.
E parece que a asistencia foi confirmando que efectivamente ao longo dos anos este sector profesional si encontraba algo de utilidade nestes encontros e continuaron vindo ano tras ano, non? Eu poño con interrogantes se estaban todas as voces que tiñan que estar. Constame, por experiencia directa e por experiencia compartida a través de outros, que esa era a intención. Viñeron falar aquí persoas que pertencen ao goberno autonómico, ao goberno local, en todas as súas dimensións e niveis. Por suposto, desde o goberno autonómico, desde os gobernos das diputacións, desde os concellos, pasaron por aquí todos os directores xerais de política lingüística ou secretarios xerais de política lingüística con posterioridade. As 4 diputacións estiveron en máis dunha ocasión aquí presentes e acompañáronnos persoas que viñan de concellos grandes, concellos pequenos, concellos que tiñan unha gran cidade, os grandes que son as nosas cidades, pero tamén concellos pequenos, como o de Frades esta mañá, ou como outros que estiveron aquí connosco outros anos, non? Vou volver un momentiño atrás, perdón, porque na asistencia quería tamén nos relatores, quería indicar outra cousa que non me din conta que saltei. A partir dun certo momento, ainda que a maior parte viñan de Galicia, porque se trataba de un espacio de encontro, de cambio de experiencias e de falar de análisis e de críticas sobre realidades que estaban aí no noso entorno, de seguida comezamos a convidar a persoas que viñan de outros lugares, non? Sobre todo de Cataluña, logo Euskadi, tamén de Escocia, están aí en orden decrecente, pero tamén Eslovenia, Finlandia, Suíza, Francia, Madrid, Asturias. Decía que 317 persoas, incluídas as 5 institucións. Algúns deles, naturalmente, viñeron en máis dunha ocasión. Eu fixe un cómputo aquí, atopei 58 reincidentes. 30 persoas viñeron polo menos en 2 ocasións. 12 viñeron 3 veces. 8 viñeron 4 veces. E agora empeza a dar nomes. Valentín García, 5. Yolanda Galanes, Xusto Rodríguez Río, Jocan Casares e Socorro García Conde, 6. Manuel Núñez Singala, Enrique Monteagudo, 7. E o número 1 absoluto, quen? A ver. Xubiela. É o noso campeón, 8 relatorios. Seguimos adiante. Decía, todas as voces desde os gobernos, desde o mundo da cultura, as 3 universidades en máis dunha ocasión, representantes de distintos ámbitos da universidade, non me estou referindo aos investigadores, sino a persoas relacionadas co goberno da administración da universidade ou con responsabilidades de normalización lingüística, a distintos niveis, etc. As institucións da lingua, confederacións, colectivos, asociacións, redes, etc. E persoas que estaban a título particular como investigadores, como técnicos, como planificadores políticos, docentes, creadores, xestores, etc. E cos correspondentes femininos. Unha lembranza especial para aqueles que xa nos deixaron, especialmente con 3 persoas que teven moita relevancia nestes encontros, que son Agustín, Xan Rivas e Xan Bouzada. Quixemos tamén que todas as temáticas estivesen representadas. Naturalmente, non esgotamos todas as temáticas, temos moitas temáticas para moitos encontros no futuro. É certo que durante un tempo os encontros tiñan unha temática múltiple, eran distintas, sempre tiñan un fío condutor, nunca foron un totum revolutum, pero nos últimos tempos empezaron a ter un perfil máis temático como este ano o deporte, outro ano a mocidade,
etc. Non? Do leirado que fixen dos programas, pois vin que sinalei esas 6 liñas que figuran aí, non? Por un lado, a parte dos servizos, porque, claro, estes encontros naceron xustamente dirixidas ao público que decía antes, porque había unha nova realidade, que era a creación dun tipo de servizo que antes non existía, que eran os servizos lingüísticos. De feito, nos primeiros encontros hai moitas temáticas, moitas discusións que teñen que ver con que é ou non é un servizo, se debe ser un servicio lingüístico, se debe ser un servicio de normalización lingüística, como definir as funcións, as capacidades, as responsabilidades. Hai tamén moita temática que ten que ver coa formación deses técnicos, co que tipo de titulación deben ter, etc. Non? Hai outro perfil que son perfis estritamente lingüísticos, sociolingüísticos ou glotopolíticos, tamén con bastante carga nos primeiros anos de tipo que é un tecnoleto, cuestións de terminoloxía, recursos estritamente lingüísticos para facer o traballo, etc. Hai outro fío conductor que tamén aparece de maneira bastante reiterada, máis nos primeiros anos que nos últimos, pero tamén nos últimos marcos legislativos, aí o marco de estatuto, pero tamén as ordenanzas municipais, o marco europeo, etc. Hai outro que ten que ver coa planificación, normalización e dinamización, incluso coa discusión conceptual de que cada unha das tres cousas, e aí intervirían tamén moitos outros aspectos a ter en conta con respecto a isto, sobre todo de avances, problemas, metodoloxías, riscos, etc. Unha liña tamén de sempre presente de experiencias, de coñecemento de experiencias, de intercambio, de colaboración, de avaliación, e logo tamén unha última liña que é un foco sempre posto na necesidade da coordinación, do establecemento de redes, de estrategias colaborativas, foros en que se puderan difundir experiencias ou materiais ou cousas dese tipo. Como digo, aínda que as temáticas foron moi diversas, educación, xustiza, política, medios de comunicación, OLC, redes sociais, a igrexa, tecnoloxía, sanidade, publicidade, comercio, empresa, deporte, son moitas as temáticas que temos por diante para outros 20 anos, non? Non evolucionamos grande cousa, pero algo evolucionamos, non? Sobre todo, pois eso, a partir do ano 98 empezamos a introducir as olladas desde fora ou olladas complementarias das nosas, con experiencias ou con análises ou con resolucións de conflitos fora. No 2005 incorporouse o Proxecta, que tiña justamente esa vontade de ser un escaparate de experiencias, unha feira de intercambio de experiencias e de recursos. No 2015 empezamos a traballar a través das redes sociais, no 16 incorporamos a Artesa, no 17 crear contextos con estes obradoiros como a que acaba de producirse agora, e, bueno, iremos, de alguna maneira, tamén seguindo o ritmo do tempo. A primeira comisión organizadora, en parte por iso está aquí a miña esquerda, só na mesa, a esquerda, Enrique Monteagudo, estaba formada por Enrique Monteagudo, Antón Gómez Meixome e Xosé Antón López Dobao. Eles foron os primeiros, naquel ano 93, non? Logo viñeron moitas comisións organizadoras que fixeron posibles estes encontros desde a comisión técnica, a comisión organizadora ou como se lle quixera chamar. Está aí a lista de todos eles, se non a leo, bueno, deixará aí posta, para darlle a palabra a Enrique Monteagudo, que vai falar a continuación. En todo caso, grazas a todos e todas os que fixeron posibles estes 20 anos. Naturalmente, están todos os que traballaron desde o Consello, todos os que traballaron desde a Comisión Organizadora, todos os que traballaron acudindo ao noso chamado como relatores ou como público. Están tamén todos os que apoiaron os encontros desde o primeiro
primeiro momento. Nos primeiros programas aparece un agradecemento especial a unha listaxe de editoriais galegas, tamén a Escola Galega de Administración Pública e outras entidades públicas. Eu quería salientar que sempre estivo tamén apoiando os encontros a Coidadora de Traballadores e Traballadoras de Normalización Lingüística, que sempre estivo apoiando estes encontros, non? Logo tamén apoiou a Secretaría de Política Lingüística, etc. Pero creo que a coordinadora dos traballadores e traballadoras debería recibir unha ovación especial. E tamén as nosas técnicas que estiveron sempre ao frente, con Susana Mallo pilotando o barco. Xa entro a pelo. Sí, señor. Moi ben. Pois, moi boas tardes. Non vos vou explicar a especial satisfacción e emoción que me dá aparecer aquí como guest star, como figura invitada para facer esta rememoración de 25 anos de Encontros para a Normalización Lingüística. É o 20 encontro, pero como sabedes, o primeiro foi no ano 1993. Bueno, tamén para min é totalmente inseparable conmemorar ou recordar o traballo que se fixo ao longo destes encontros, pois co traballo que se fixo desde a Comisión Técnica do Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia, no seu momento o Arquivo de Normalización Lingüística, que foi quen estivo detrás destes encontros. Así que vou recordar algunhas cousas, non vou ser moi nostálxico, porque nos levaría moito tempo, ademais non creo demasiado no valor da nostalgia, no valor productivo, no valor eficaz da nostalgia, pero sí que para min é inseparable recordar o que foron os encontros, do que foi o traballo que fixo o CDSG, e por eso vai un pouco mesturado unha cousa con outra. Antes, cando se me propoñía, a Susana me insistía en un título, e claro, isto obrigábame a pensar, de que vou falar, como vou enfocar e tal, pois a miña idea deille moitas voltas. Pero hai uns días recibín isto, onte creo que foi, que é unha especie de naipe, que pon 20 encontros para a normalización lingüística. Iso que é isto? Pon a abrir e aquí hai un naipe. Entón, a ver que sae. O modelo lingüístico no sistema educativo galego. Agustín Fernández Paz e Bieito Silva. Fago outro pouco máis e digo: o galego extremeiro, situación sociolingüística. Francisco Fernández Rey, Felipe Lubián, Héctor Silveiro, Carlos Varela. Collo calquera outro. E sae Mocidade, Linguas e Redes Sociais. Fernando Ramallo. Outro máis, pero este é que, como din, propostas da Cotenol sobre a comarcalización de servizos lingüísticos. Xulio César Álvarez, Socorro García, Valentín García, etcétera, etcétera, así ata 20 naipes con temas e nomes. Para moitos de vós, igual que para min, estes temas e moitos nomes din moitísimo, para outras persoas dirán pouquísimo, algunhas dirán e outras non dirán, pero son temas e voces de como recordaba ahora Rosario, dos moitísimos que foron desfilando ao longo destes anos por aquí. Cando logo cheguei, que non puiden vir, aproveito para disculparme onte nin hoxe, porque tiven que atender as miñas obrigas docentes na facultade, pero cando hoxe pola tarde cheguei, repercorrín ese corredor coas liña do tempo e cas fotos, pois aí xa se me agolpaban realmente os recordos, non? Ver as caras, ver os temas, unha especie de flashback, unha especie de volta atrás na propia vida de un, que 25 anos, bueno, non son nada, pero son un tramo bastante grande de vida. Vou vos facer un recordo moi rápido de como empezou isto, e despois vou vos facer unha reflexión de tal como eu vin
ou vexo, ou creo, agora creo que vin, ao mellor estou reelaborando o recordo. Non? Como empezou isto? Bueno, os primeiros encontros foron, nun momento, foron no ano 1993. Eu era persoa completamente allea ao Consello da Cultura, non tiña ninguna relación especial con o Consello da Cultura. No ano 92, un ano antes, no Xacobeo 92, eu propuxera por iniciativa, prácticamente como apoio de Pilar Vázquez Cuesta, a que foi catedrática de Lingua e Literatura Portuguesas da nosa universidade, propuxeralle ao Consello facer un encontro de escritores galegos e portugueses que se fixo efectivamente co Xacobeo, un encontro no que estiveran aquí, entre outros estivera Xosé Saramago, unha representación do máis escollido das letras portuguesas daquele momento. O Consello acollera moi ben a idea, axudara moito na organización, a cousa saíra moi ben, bueno, ese era un pouco o precedente que había. No ano 93 empezaba a haber algo de organigrama, de traballo no ámbito da normalización lingüística, sobre todo, como sinalou un pouco rapidamente Rosario, no ámbito institucional. Levábamos xa ben 10 anos de autonomía, pero non había aínda un grande desenvolvemento de servizos técnicos de tipo lingüístico, de normalización ou de dinamización lingüística. Había os primeiros abrollos, se queredes. Eu podo lembrar moi ben isto en primeira persoa, porque eu nada máis acabar a carreira, traballei durante un tempo, xusto cando se inaugurou ou se estreou o Parlamento de Galicia, que funcionaba aquí no Salón Artesanado de Fonseca, pois tivemos o primeiro servizo de apoio lingüístico ao Parlamento, que estábamos Carlos Díaz Abraira e eu, traballando aquí nos sotos deste edificio. Despois Carlos seguiu no Parlamento, pero a mí pedironme que fose a Xunta, a Secretaría, a Consellería de Cultura, que naquele momento estaba Filgueira Valverde, e eu estaba ali na Consellería de Cultura, pois tamén facendo basicamente traballo de traducción, pero estamos falando da preautonomía, dos primeiros meses da autonomía. A partir daquela, logo eu esa parte deixeino, porque me fui traballar á universidade e pasei, ofrecíame un bo posto na Xunta, pero bueno, tamén tiña a posibilidade de facer carreira universitaria e comezaron a aparecer, diríamos, a Xunta comezou a crear efectivamente un equipo de lingüistas alrededor, diríamos, da traducción, porque realmente ao principio era así, do Diario Oficial de Galicia. Estaba ali Xermán García Cancela, estaba Merche Penocos, que estaba hoxe conosco, estaba Sara Alonso, máis xente, e tamén se estaba creando un equipo no Parlamento, non, de traballar neste eido. Un poquinho máis tarde, xa ao comezo dos anos 90, por tanto, xa máis cerca do arranque desta historia, pois algunhas outras institucións comezaban a crear servizos lingüísticos. Por exemplo, o Concello de Santiago sacou unha praza para unha persoa técnica no gabinete de lingua, que se chamaba. Eu estive no tribunal desa praza e gañou unha Socorro García Conde, que fora unha miña pouco antes. Empezou a traballar aí. Por outra parte, desde o ano 90, eu estaba na reitoría da universidade, estaba Ramón Villares, e Ramón Villares, por suxestión do equipo, de xente que o apoiábamos, creou un servizo de normalización lingüística da universidade. Existía, Singala estaba contratado xa desde antes, pero era un traballo meramente de revisar papéis e tal, de crear máis un servizo de verdade, non? Entón foi nese momento cando efectivamente entraron a traballar ali Bermúdez, que está aquí agora conosco tamén, e Isabel Vaquero, que non está agora neste momento, un pouco máis tarde, algo máis tarde, Xusto Rodríguez Río, cando xa eu era persoa a cargo deste servizo. Entón, a comezos dos anos 90, e tamén porque no ano 88 se aprobara a lei de uso do galego nas entidades locais, entón comezaba a haber algo de crearse un corpo de persoas que, digamos, técnicamente, profesionalmente, se dedicaban ás tarefas de apoio á normalización lingüística, sobre todo no ámbito institucional. Un pouco no marco, esqueceme tamén dicir, a Radio Televisión de Galicia, tamén estaba creando o seu servizo. Podo vos recordar que eu fui unha das primeiras persoas, creo que dei, non sei, chamarlle cursos de galego, é morto de chamarlle, iba ali ás 8 da mañá a ver se pillaba algún xornalista que me facía un pouco de caso para explicarlle algo
pero que daquela algún xornalista podía ser Manolo Rivas, por exemplo, o sea, a cousa empezou moi ben. Pero, bueno, pillar a Rivas ás 8:15 da mañá para explicarlle que o pronome non sei que non era tarefa fácil. Pero daquela empezaban a traballar Benigno Fernández Salgado e Paulino Novo tamén. Era un pouco o que empezaba a abrirse, había en Fene algo, había algo en Redondela, entón empezaba a sentirse a necesidade de un pouco unha enfoque un pouco máis profesional, porque xa empezaba a haber xente que estaba traballando neste terreo e que se sentía, bueno, porque sentía as necesidades de apoio, de asesoramento, de formación, isto estaba un pouco sin cubrir, non? Entón, nese contexto, Antón Méixome, que se citou aquí, e Antón Dobao, que estaba na televisión, e máis eu, pois, pedimos ao Consello se nos apoiaba para organizar os primeiros encontros que se fixeron no ano 1993 e que se celebraron en Bonaval, na igrexa de Bonaval. Isto quedou un pouquiño así, a experiencia saiu bastante ben, veces aí o programa, estaba xa Rei do Val, que daquela era un pipiolo, bueno, éramos todos, Carlos, Abraira, etc. E quedou así. A cousa seguiu medrando, fixadevos que neste tempo, precisamente o Consello tamén comeza, xa vos digo, eu estaba completamente alleo ao Consello, pero o Consello tamén comeza a facer un certo acompañamento deste proceso, porque neses anos o Consello publica o libro O futuro da lingua, un estudo que xustamente fan Anxo Lorenzo e o finado e saudoso querido amigo Xan Bouzada, que se recordou aquí, que xustamente é un estudo, o primeiro estudo que se fai sobre a creación e desenvolvemento dos servizos lingüísticos no ámbito municipal. E este libro, se non me lembro mal, é do ano 94. No 95, máis ou menos, estou falando de memoria, tamén o Consello da Cultura publica Vender en Galego, e máis aquel folleto que se chamaba Publicidade en Lingua Galega, que eran uns traballos que facían Rei do Val máis Fernando Ramallo, dirixidos a todo o mundo da publicidade e da empresa, bueno, pues como para convencelos, sobre todo de cara ás axencias publicitarias, da conveniencia, da necesidade de utilizar o galego no ámbito publicitario. Por tanto, o Consello, a través da súa sección de lingua, estaba facendo un seguimento, empezaba a facer tamén un seguimento deste proceso. Nestas, chegamos ao ano 96, en que xa varias das persoas que citei, que estaban traballando neste ámbito, como Isabel Vaquero, recordo concretamente Isabel, Socorro, García Conde, creo que estaba este tamén Manolo Bermúdez, veñen coa idea, porque se estaba creando esa Cotenol, nese momento aparece a Cotenol. O primeiro presidente da Cotenol acaba de entrar a acompañarnos, Valentín García, que tamén acababa de deixar de ser alumno meu, non moito. Primeiro foi Soco, bueno, sí. Pois este grupo de xente, Valentín xa comezaba a traballar no Concello da Estrada, decátanse de que necesitan algún apoio de tipo organizativo, a Xunta non ofrecía, non estaba ofrecendo, estaba bastante ausente da súa obriga legal, por outra parte, de literalmente dirixir o proceso de normalización lingüística, que é o que pon a lei, e necesitaban apoios. Entón, a propia Cotenol, como aí había no xermolo da Cotenol, estaban varias persoas, o propio Valentín e varios que citei antes, que foran alumnos meus na facultade moi poquinhos anos antes, pedíronme un pouco a interlocución para que o Consello da Cultura crease un centro que lle servise de apoio de referencia. E foi nestas que falamos xa no 96 finais con Carlos Casares, que acababa de ser elexido presidente do Consello da Cultura despois do pasamento de Filgueira, e tamén unha das persoas que creo que merece un recordo especial aquí, Carlos Casares, que como presidente do Consello acolle esta idea e isto permite poñer en marcha o arquivo de normalización e de, que se chamaba así, de planificación lingüística, que empeza a estar nas mans xa de Susana Mayo e máis de Begoña López. Aquí sí que xa eu paso a formar parte da sección de lingua do Consello da Cultura. Neste momento,
como eu estaba aí mediando, non sei moi ben por que non me recordades, paso a ser parte da sección de Lingua do Consello da Cultura. Entón, desde a sección de Lingua do Consello da Cultura creamos unha comisión técnica para este arquivo onde está xa desde o primeiro momento a Cotenol. E pouquísimo despois, porque fixadamos, estamos falando do finais do 96 e 97, pensamos que unha das necesidades que temos que poñemos sobre a mesa é de convocar uns encontros pola normalización lingüística. Porque non, é dicir, existían xa iniciativas, algunhas delas con moita percorrido previo de, digamos, foros de formación, de debate, de encontro, de articulación de propostas no ámbito do ensino, por exemplo, as xornadas do ensino da SPG, que viñen do ano 79 ou 80 ou así. 80. No ensino había xa bastantes, como estas, que feito agora, as xornadas do ensino, pero neste sector do traballo máis, por unha parte, das institucións e, por outra parte, de cara ao conxunto da sociedade, non había onde xuntarse a falar. E entón, nace nese contexto a proposta de convocar os primeiros encontros pola normalización lingüística no ano 98. Agora, xa vou saltar un pouco a parte memorialística, pois isto sería un pouco a prehistoria, e contovos como agora vexo o que eu pensaba que estaba detrás, as ideas que estaban detrás de crear o CDSG, o Arquivo de Normalización Lingüística, e de facer os encontros. Digo, como eu penso agora, pero creo, sinceramente, que non distorsiono moito. Creo que isto, máis ou menos, era o que xa pensaba daquela sobre estas mesmas cousas. Os obxectivos que tiñamos en mente, daquela tamén teño que dicir que na universidade comezaba a dar a materia de sociolingüística galega, que comezou a darse no novo plan de estudos de filoloxía galega, que ata aquel momento non se daba. E, por tanto, xa me metía tamén, se queredes, desde o punto de vista académico, bastante neste mundo, neste terreo. Eu penso que os obxectivos que estaban na mente nosa, miña, eu creo que das persoas que estaban detrás desto, eran, por unha parte, na liña do que estaba dicindo, dotármonos de instrumentos organizativos para a difusión do uso da lingua en novos ámbitos. Como vos decía, había unha obriga legal, había unha Dirección Xeral de Política Lingüística, logo foi Secretaría Xeral, a Xunta tiña o seu aparello, as delegacións provinciais, etc., pero nós víamos que isto non estaba dando conta do recado. Era un traballo que estaba moi volcado cara ao ámbito do ensino, mentres que estaba bastante máis descoidado todo o que era o ámbito institucional e social. Entón, dicimos, bueno, aquí fai falta dotarse dun instrumento organizativo. Eu creo que a Cotenol é un pouco unha tentativa desde abaixo, non? De suplir esa carencia. O CDSG era un elemento de apoio para iso. Outra necesidade que víamos clarísimamente naquele momento era unha necesidade de formación de persoal. Evidentemente, por razóns históricas que non vale a pena explicar aquí, pero son moi obvias, a formación que se ofrecía na Facultade de Filoloxía ás persoas que cursaban os estudos de filoloxía galega, que eran basicamente os que alimentaban un pouco este sector, era unha formación fundamentalmente de carácter filolóxico, o cal respondía, bueno, pois a propia tradición da facultade e a propia formación do profesorado da facultade, incluída a persoa que vos está falando neste momento. Por tanto, pois, a través desa titulación dábanse, bueno, coñecementos de gramática da lingua, de fonética, de historia da gramática histórica, de literatura, de comentario de textos, etc. Pero logo as persoas que con ese título tiñan que confrontar, pois imaginadevos un traballo na Radio Televisión de Galicia, no Parlamento de Galicia, na Xunta, no Concello da Estrada, no Concello de Fene, no Servicio de Normalización Lingüística da USC ou da Universidade da Coruña, pois non, era unha formación necesaria, imprescindible, se queredes, pero non suficiente. Había unha serie de cousas a maiores que había que saber e que isto non se tiña.
Por tanto, había aquí unha carencia grande. Evidentemente, os encontros para a normalización lingüística non podían aspirar a suprir esa carencia porque necesitábase moito máis que iso. De feito, a Cotenol daquela empezou a montar algúns cursos de formación, etc. Pero a idea que estaba detrás dos encontros tamén era como un elemento formativo. Posto que comentaba agora Rosario, nós aí traíamos, ela citou algúns dos temas, de xente do mundo do dereito, da xestión institucional, de mundos moi diversos que eran unha especie de necesidades moi varias que tiñamos, e que a ver se conseguíamos con isto aprender un pouco máis sobre isto. Falábamos, por tanto, de dotarse de instrumentos de articulación do traballo, de permitir colaboración, de crear redes colaborativas, dotarse de instrumentos para a formación e tamén crear coñecemento útil para isto, porque evidentemente a formación aliméntase con un coñecemento útil. E o problema, o déficit que tiñamos era nos dous frentes, era un déficit de formación e un déficit de coñecemento que fose eficaz, que fose útil para o traballo que se estaba facendo. Evidentemente, desde as facultades, e concretamente eu, tiña unha materia de sociolingüística, outra de planificación, pero era moi pouquiño e moi básico o que se podía achegar desde aí. Puñamos moita énfase tamén, recordo Charo agora, no que en facer todo isto, reforzar a organización, reforzar a formación, crear coñecemento, poñamos moita énfase en facelo dun xeito colaborativo. Non é casualidade que Xaime Subiela sexa o convidado que veu máis veces a falar, porque as persoas que algunha vez escoitastes falar a Subiela nos encontros, sabedes que unha das leitmotivs e das ideas insistentes de Subiela era tecer redes, traballar colaborativamente, tal, porque isto era un pouco a idea que tiñamos. Xa que, digamos, non era unha iniciativa, nin a CDSG, nin os encontros, non era unha iniciativa que viña de arriba, non era unha iniciativa que viña de arriba, era unha iniciativa que de alguma maneira saía de abaixo, digamos, a ventaxe que podía ter isto era que o podíamos facer de unha maneira un poquinho máis horizontal e un poquinho máis colaborativa. Non se pode ocultar que todo ese traballo e toda esa actividade novidosa no país de promoción da lingua, destas institucións, dos concellos, das empresas, etc., pois, como todo cambio, todo cambio social, bateu con resistencias, bateu con inercias, incomprensións, susceptibilidades. E xa está despensando todos. A Xunta, sí. O PP, sí, pero non só. As susceptibilidades, as resistencias, tal, foron moi diversas. Había como unha serie, un campo de tensións moi grande, non? Sobre a lingua era neste momento tamén, un campo de tensións. Entón, había tensións, por exemplo, de tipo político e simbólico. Quen se apropia da lingua? Quen se apropia da lingua? A lingua como un recurso simbólico. Era un recurso simbólico moi valioso. Sempre había esa pelexa por quen era dono, quen era propietario da lingua. Eu, dixen ás veces de xeito políticamente pouco correcto, que me parecía un gravísimo erro, as pretensións de tal grupo ou de tal outro por apropiarse da lingua, pero sí, sigo pensando que sí, que houve esas tensións e que afectaron bastante negativamente a lingua e o traballo que se facía desde este ámbito. Que conste que non quero dicir con isto que os debates políticos sobre a lingua teñan sexan despreciables, son necesarios, inevitables e interesantes. Estou falando de outra cousa, estou falando de unha certa ansia de apropiarse, eso é outra cousa. Había tensións intelectuais e científicas. Aquí os filólogos e os gramáticos tensionaban con as persoas que víamos a lingua de outra maneira. Con un enfoque máis... Non era ni filólogo ni gramático, non sabemos a que se dedicaba.
No, as filólogas e as gramáticas. Sí, será. Aí había tensión tamén. A ver, que aquí quen manda na lingua é a gramática. No, sí, había tamén esa tensión, mesmo no terreo académico. Había tensións tamén no ámbito cultural. Eu podo vos recordar un eximio, tan eximio que era el Grevio, poeta, recordo difundiu un acto de normalización lingüística na Escola de Magisterio de Lugo, porque o acto era de normalización lingüística, para promover a normalización lingüística. Este eximio poeta, de verdade, que sí que o era, literalmente dixo a planificación lingüística, non o dixo así porque falabas, a planificación lingüística é o erdo fascista do control da mente. E claro, que nós íbamos ali a falar de planificación e de normalización lingüística. O sea que era un comentario do máis oportuno para aquela ocasión. Bueno, e había pois as típicas tensións que sempre hai tamén sobre redes de influencia, redes de poder, é dicir, quen coloca, quen persoa en tal centro, en tal concello, e tal. Todas estas tensións crearon dificultades, que non vos quero dicir que foi un camiño de rosas, porque era un camiño, e sigue sendo, pero aquela era tamén un camiño moi tensionado. Cando agora estábamos vendo aí na liña do tempo algúns dos titulares de prensa que recollían as cousas que se decían nos encontros, pensábamos que canto de actualidade teña, non? Incluso non vou agora demorarme moito nisto, pero das reflexións que fago, non, sobre a desarticulación do traballo, sobre a falta de apoios, sobre a non fixación das prioridades. Valentín, que estabas ti tanto nesta historia no teu tempo. Non está mal que a Secretaría Xeral de Política Lingüística estea en todas partes. Non está mal que promocione premios literarios, non está mal que promocione investigacións de todo tipo, pero hai prioridades. Ten que haber prioridades. Unha das cousas nas que estivemos insistindo unha, outra vez máis é que necesitamos utilizar os recursos con eficiencia. E para utilizalos con eficiencia, con efectividade, temos que ter claras cales son as prioridades. Cales son as tarefas número 1. Sin desprecio nin menosprezo de outras moitas tarefas moi importantes que hai que abordar. Seguimos vendo esa non concentración en prioridades e eu creo, sinceramente, pensei durante todos estes anos que iso non ten por que ser un problema político. É dicir, alrededor da lingua hai problemas políticos, para que o imos negar, é evidente. Hai desacordos moi grandes en algúns aspectos moi justificados. Non os vou facer reconto aquí porque non é o momento. Pero hai outras cousas que non teñen por que ser un problema político. Que facer ben unha serie de cousas no terreo da promoción do galego, da organización do traballo, de difusión da lingua, non ten por que ser un problema político. Ten que ser un problema de centrar prioridades. E, por sorte, creo que temos xente agora formada en postos de responsabilidade que o sabe. Pois temos que conseguir, a base destas broncas así de final de encontros, a ver se o conseguimos que se faga algo. Bueno, vou rematando, non? Dicíamos, vemos eses titulares de prensa e temos a veces a sensación desalentadora da actualidade. As cousas que dices, pero home, isto ainda hoxe estamos a isto. Eu simplemente quería vos rematar dicíndovos que temos que apartar de nós a idea do fracaso. Eu creo que o fracaso non consiste, permitidme que lea isto porque é así máis sentencioso, o fracaso non consiste en non conseguir facer realidade todas as nosas aspiracións. Consiste en deixar de intentalo. Ao contrario, non podemos cifrar o suceso dos nosos esforzos en facer plenamente reais todos os nosos soños, porque iso é unha misión imposible que nos vai abocar a unha constante frustración. Consiste en pelexar por eles
con honestidade e con inteligencia, e nunca deixar de aprender no camiño. E nese aprender no camiño, nese pelexar, e nese intentar non deixar de aprender no camiño, sí que agora teño que agradecer, porque, inda que Charo fixo algúns agradecementos, a min é obrigado tamén facer algúns máis personalizados. En primeiro lugar, efectivamente, as persoas que traballaron na Comisión Técnica do CDSG e desde na organización dos encontros. As persoas, algunhas están aquí e outras non, como Daniel Romero, como Antón Eixome, como Manolo Bermúdez, como Valentín García Gómez, como Anxo Lorenzo, como Concha Costas, Nel Vidal, Gorei de San Martín, Chocorro García Conde, Gregorio Ferreiro, Valentina Formoso, Begoña Caldas, Conchi Cochón, as persoas que están ainda hoxe, por suposto, María Xosé Xusto, Anxo Sobrino, Xusto Rodríguez Río, Marta Souto, creo que non me deixei ninguén. E, claro, ese recordo necesariamente especial ás persoas que non están connosco, porque non poden estar, como Agustín Fernández Paz, pero moi especialmente a Xan Rivas. E sempre todo este equipos de xente que citei, que foron traballando nun momento ou outro, sempre seremos debedores de quen estaba detrás do telón. Susana Guitart, durante un tempo, Rosario Pérez Madalena, durante moito tempo tamén, e Susana Mallo todo o tempo. Así que, moitas grazas.